22 millóns ao lixo. Non me credes? Vide que vos lo explico. 2,2 millóns ao ano durante 10 anos. E cunha prórroga sen límite, por suposto. Este é o contrato que quere agasallar o goberno a unha empresa privada. Quizáis FCC? Sen embargo, preguntámonos, este é un prezo lóxico? Pois ben, o anterior contrato ascendía a estos 1,6 millóns, e se o comparamos con outros concellos temos Porriño 1.300.000 no 2020, igual que Marín en 2025 1.700.000, e despois temos Lalín con 1 millón no 2024, e finalmente Ribeira no 2024 con 850.000. Entón, a que se debe este aumento da cotía? Din que se deben as melloras incluídas no prego de condicións, como pode ser o aumento das frecuencias de limpieza, o emprego de medios máis sostibles ou a maior separación en orixe. Pero ollo, só no centro, non nas parroquias. Ademais, é importante ter en conta que este é un único contrato que inclúe, ademais da recollida do lixo, a limpeza viaria e o punto limpio. Todo para unha soa empresa, sen opción a municipalizar ningún dos procesos. Nós témolo claro, é necesario fuxir das privatizacións dos servizos públicos e apostar por un modelo de municipalización. As nosas propostas, ademais, son as seguintes. Implementar un modelo de pagar segundo o que tires, xeolocalizar ou etiquetar as bolsas, como sucede en Usurbir, Guipúzcoa, con 6.000 habitantes, ou na rexión de Flandes, con 6 millóns. Empregar contenedores inteligentes para reducir os custos, monitoreando en cada momento a cantidad de basura que conteñen, como sucede en Santander, en Camariñas ou en Onda, en Castellón. Apostar por unha economía moito máis circular, implementar procesos de compostaxe, planificar un proxecto de aproveitamento das podas, ou incluso os restos e materiais da construción para futuras obras ou vivendas. Creemos que é necesario, é posible, un servizo municipal, científico e innovador para todas as veciñas e veciños da vila, garantindo, ademais, unhas condicións laborais dignas.